Os homes xubílanse do traballo. Sí. E as mulleres, de que se xubilan? Espera. Teño aquí unha muller que igual pode contestar a iso. Chámase Abu Magda. Dalle por aí. Podes poñerte en pé, porque vexo que está así coa boca... É unha cousa. Influencer... Un cabreo. Por qué? Porque sí, porque as mulleres nunca nos jubilamos. Aí estamos. Oye, Porque desarrolla isto. Desarrollo pola seguinte razón. O home verá algúns que axudan na casa, o meu algo axuda, pero quen leva a maioría é muller. Por exemplo, na miña casa. Ah, bueno, pero igual falas do teu caso. Ou... No meu caso. Sí. Eso poñeme que a maioría. Abu Magda, teño aquí unhas rapazas que non sei se che van levar a contraria ou están en acordo contigo. Un momentiño. Unhas Abu Magda. rapazas falando de xubilación. Sí. Mira, pero... podes poñervos Non sei. poñervos en tres aspés disléxicos, amigos, claro que sí. Como vos chamades? Nerea. Nerea? Natalí. Sara. As tres, Natalí, Nerea e Sara, sodes as mozas de Fene, non? Sodes de Fene. Sí. Bueno, Vos? eu de Pontedeume. Bueno, Que hai que aclarar as cousas. Claro que aí sí. está. Vos que pensades da xubilación e que relación tedes coa xubilación? Estades xubiladas? Ojalá. Pero por que se por que quere oxalá? xubilar? Pois a min, sinceramente, a xente maior xubilada me dá moita envidia porque nós somos as que vamos ás festas e os vemos bailar sen ningún tipo de preocupación e nos vamos á festa con eles a bailar o paso doble. Claro, En serio, ides ás festas a bailar? Pero sacades Tens que a bailar... traballar para pagar a xubilación deles. Non olvides. Xa, por Bueno, eso quero... Atención, Rafa, a Abu Magda que está así. A Marda, ferve yo. É que lle fervio cunha silla, Sí, sí. vamos, xa cho dixo eu. Que dis, Abu? Férveme cunha silla porque esta juventud nunca na vida vai ter a jubilación que temos nosotros agora. Adrián Rafa. ven para aquí a falar ca juventud porque Rafa non vai dar feito, me Sí, dá a gracias, Adri. sensación. Vai ca PCR esa xigante, aí está. A ver, Aí a ver. podedes falar directamente sin Sí. achegar Vos ao credes micro. que non vades ter pensión? No van a llegar a... No tiene pinta. Levántate aí, Abu Magda, aí, veña, veña. A A elas, este a paso elas. que vamos e cos traballos que teñen, na vida teñen unha jubilación como a ten, supoñer o meu marido. Eu son jubilada, pero non cobro, non paguei, non cobro. Pero tampouco non estou jubilada. Pero elas queren se xubilar. Dixeron que queren se xubilar. Elas están con vos. Queren De xubilarse feito, xa. elas- Jubilarse xa. Nós somos as que sacamos a xente maior. Nós somos a que vamos a xunto a xubilación a bailar con eles na festa porque nos dan moita envidia. Claro, eles van a bailar porque non hai mozos que bailen con vos na festa. Nadie nos quere. Non. Pero Tedes que bailar eso cos non pode xubilados. ser, por favor. Pero eso non Mozos pode de Galicia, ou mozas, cada un que lle guste o que queira. Temos que ir a por a xubilación. Son os máis divertidos. Ti estás de acordo? Eu teño Que vai a decir se ten aí na que te barriga mozo. outro? Pero Non creo que unha sea dun cousa. xubilado, ou mellor meta pata. Ui, que acabo de decir. Pero unha cousa. E vos Ui, que acabo de xubilades, decir. e que faríades? Porque é moi bonito dicirme xubilo, pero e despois, que facedes? Chegades pola mañá, vos levantades e... viaxar. Todos os días. O mundo. Pero aí Xogar ao bingo. aí fan falta cartos, eh? Onde sacas? Xogar o bingo, bueno, non fai falta tanto po bingo, non? Nós somos, mozas de 24 anos, pero facemos planes de señoras tamén, Abu. Mira a boca, Ca boca aberta, Abu, 24 claro. anos e querense xubilar. Non creo que se xubilen aí. Porque non van poder vivir, Non van poder vivir con esa jubilación. Espera, que por aquí Que aí está temos o alguén que jardinero está... No, porque non queren traballar. Se non queren traballar, non se van a jubilar, E vostede pensa que os novos non queren traballar? No. Pero haberá alguén que queira traballar. Haberá que traballar por poucos, Poucos. Vostede que pensa dos novos que din que a xente pensionista ou os xubilados non deberían cobrar a pensión porque eles non se poden gañar a vida como toca ou como pasaba antes? Non lle deberán dar. O que lle están dando non lle deberán dar. E por qué? Porque teñen que traballar. Que lles din traballo. E se non hai traballo? Pero defendemos aí, rapazada, defendemos Tamén os aí. demais traballamos. Aí... Espera. Nosotras trabajamos y estudiamos. Bueno, nosotras estudiamos y trabajamos las dos. O sea, más no podemos hacer. que sin experiencia la cosa está muy difícil. Non te collen? No.
Se non tes experiencia a día de hoxe, non podes traballar. E como traballas se non tes experiencia? Non traballo, non mozos, todo mal. Nada, todo mal. Por eso queremos ser xubiladas. Claro, Está complicado. Pero teñen espera, razón. porque ainda hai outro problema, Rafa. Sí. Estas rapazas algún día terán un fillo. Ou non. Pero ti non ves que está aí a punto, Manuel. Ai, eso non me fixei. Estás a punto do teu. Pero por eso eu lle preguntaba se era do xubilado antes. Espera, porque... A ver, Oita, para ser médico, tu veche mal o Espera, clínico. non miraba para cara, non miraba para baixo. O non saber que é unha muller embarazada e ten unha na casa, señores e señoras, Menos mal señores que e ahora... señoras. Lapsus. No, espera, Rafa, porque ese neno que vai nacer ou esa nena, que é? Neno. Que sorte. Ten os avós. E os avós logo non se poden divertir, porque os papás empaquetan o neto. E moitas veces, eso que é? Coidar un neto ou estar atados? Eso é traballar na xubilación.